Moi boas. Estou en Artes, no concello de Ribeira, para participar na carreira do Demo, un percorrido de 6,66 km que xa fixen 2 anos, unha nocturna e outra xa era de día. O obxectivo, pois, intentaremos manter o podium, xa que das 2 veces que vin, as 2 subín ao podium, así que hai que seguir aí arriba e intentar mellorar o tempo que teño, que é de 24:50. Así que nada, vamos empezar a cantar pa saída. Bueno, a ver, Reña, estamos pasados un minuto da hora de salida, pero vamos a permitir porque había moito despistado. Ou despistado ou espabilado, que querían atallar. Tenemos que hacer un grupo, gente. ¡Ya! ¡Vamos! Pois ata aquí o que foi a carreira do Demo, con victoria para Hugo García en 20 minutos e 41 segundos e Constantina Kunzle en 26 minutos e 7 segundos. En canto ao meu resultado, acabei sétimo e segundo da categoría, con un tempo de 23 minutos e 48 segundos, a un ritmo de 3,37 o quilómetro. Os obxectivos cumpridos, e iso que non me notei nada ben en carreira, supoño que pola calor e a humidade que había. A parte corrín cunha perna cargada na zona do xemelgo, sóleo e tibial, que non me deixaban apretar ben nas baixadas. O curioso é que cheguei con algunha molestia na perna esquerda e a que me molestou foi a dereita. Aínda así, un gran resultado con un novo podio, e xa van 3 de 3 nesta carreira, e tamén nas últimas 3 probas nas que participei. Ademais, tamén conseguín mellorar o tempo que tiña nesta proba en 1 minuto e 2 segundos, e entrar por primeira vez no top 10. Por aquí teño a medalla que dan ao top 10. E tamén o trofeo cos símbolos Illuminati. Teño que investigar con cantos trofeos se pode facer unha invocación ao Demo, porque xa teño o 666, e máis un tridente. E agora o símbolo dos Illuminati. O percorrido duro é a rompepernas saindo en leve baixada, pero a escasos metros xa a subida duns 600 metros. Dende aí zona moi rápida con terreo favorable ata o quilómetro 2. Agora tocaría subida constante ata o quilómetro 4,7, onde ve unha forte baixada duns 200 metros. E volta a subir xa ata o quilómetro 5,5, onde xa só queda unha forte baixada antes de encarar os últimos 800 metros con terreo moi favorable e chegar á meta en leve subida. A distancia por o reloxo foi de 6,6 km. O prezo por participar foi de 6 euros e os puntos positivos, pois boa información da proba, hinchables para os cativos,
zona para aparcar ata completar o aforo, servizo de gardarroupas, marcaxe do percorrido con frechas no chan, voluntarios nos cruces, un avitullamento intermedio líquido, o avitullamento final completo con auga, froita e bocadillos, duchas ao carón da meta, medalla para os 30 primeiros e sorteos entre os participantes. Os puntos a mellorar, pois os premios que eran acumulativos, non estou moi a favor, é igual cambiar o horario da proba para que fora un pouco máis cedo, xa que en agosto ás 11 da mañá pois o sol xa quenta con ganas. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.